La concelleira de Educación presentaba hoy nuevo material didáctico. Son dúas guías didácticas que acompañarán aos alumnos que visiten o que chamamos Ourense Artístico, que é a catedral e o seu entorno, na cual os alumnos, neste caso de 13, 14 anos, de segundo da ESO son, pois levan, todos recibirán este caderno que a súa vez, a partir de hoxe estará colgado na nosa páxina do Concello para que os profesores tamén o teñen e podan ir traballando con el. El nuevo material pretende que a los estudiantes les sea más sencillo fijar conocimientos. Nos sabemos que os alumnos de 12, 13 anos, moitas veces facemos actividades con eles, pero levan para, para a súa reflexión, pois unhas ideas vagas, sobre todo cando non se lles exixe un poquinho de concentración e demais.